Saibamos que neses 4 anos son moitas as parroquias, pero creemos que en 4 anos, invertindo entre 12 e 15 millones de saneamento, acceso rodado e alumeado público, do transporte público que se estea, que vostedes teñan en nós a suficiente confianza como para que aqueles compromisos que nós podamos adquirir. É un compromiso feito desde a nosa lista electoral, que é o compromiso do Conselleiro de Ordenación do Territorio e Xunta de Galicia. Sí que poderemos facer frente a ese Santiago, pero é que se dedican a algúns concelleiros. Temos que aforrar. E aforrando e administrando ben, pero creo que vamos a creo que a situación digo que vamos a estar durante 6 meses, 8 meses traballando nese plan e pedindo é un problema que no Concello de Santiago é un problema grave. Pode saber tendo posto en marcha o transporte